Vamos a presentar a Uxío Pérez, ele é un documentalista pontevedrés, residente en Santiago e amante dos videoxogos. Acaba de plasmar esa paixón nun libro, A Historia de Nintendo, onde recolle, e sorprende ademais, esa historia da mítica compañía xaponesa que, como indica o subtítulo do libro, ten máis de 125 anos. Dende finais dos anos 70, Nintendo e os seus icónicos personaxes son un referente dentro da industria do videoxogo. Suados pelotazos de éxito como Game Boy ou a Wii, van da man de estrepitosos fracasos como Virtual Boy ou a Wii U. Pero moito antes da chegada de Mario, Luigi, Zelda e Donkey Kong, Nintendo xa tiña unha longa experiencia na creación de xogos, xoguetes e outros negocios do máis disparatado. É o que conta Uxío Pérez na historia de Nintendo, máis de 125 anos de entretenimento. Unha crónica que nace da paixón deste documentalista e que reúne nun tomo os artigos que foi publicando dun xeito espallado nun portal de internet. A maioría da xente pensa que naceu nos anos 80, con Mario, con Zelda, co típico que conoce todo o mundo, ¿no? Cando lle dís que empezou no século XIX, nunha barraca de madeira, e que empezou facendo cartas dunha forma tradicional, a xente realmente sorprendese moito. E cando xa lle dís que foi unha empresa de taxis, que tuvo un love hotel, que foi de comida instantánea, que tivo cantidad de negocios antes que de chegar os xoguetes e despois os videoxogos, alucinan bastante. Nintendo naceu en Kioto no século XIX como un pequeno fabricante de xogos de cartas que conforme foi medrando diversificou os seus negocios con maior ou menor fortuna. Como fabricante de xoguetes, Nintendo triunfou. Doutro tipo de aventuras empresariais tivo que escapar co rabo entre as pernas. Os love hotel xaponeses son unhas casas onde van as parexas que buscan un pouco de intimidade, ¿no? Durante un tempo, Nintendo tuvo un love hotel. É curioso pensar en Nintendo como unha empresa presentadora dun negocio deste tipo, ¿no? Nos 70, Nintendo chega ao ocio electrónico, primeiro copiando descaradamente o videoxogo de éxito Pong. A lenda nace a finais desa década, e con ela un universo de personaxes hoxe mundialmente coñecidos, como os irmáns Mario e Luigi, o seu arquinímigo Wario ou o gorila Donkey Kong, da man de Shigeru Miyamoto. Cando Nintendo empezou en América, botou o todo por o todo nun cargamento de xogos que se chamaba Radar Scope. Eran máquinas recreativas como as que había antes nos salóns e resultou que non tuvo ningún éxito. Entonces os responsables de Nintendo América pediron por favor que fixeran outro xogo rápido porque o futuro da empresa estaba en xogo. Foi entonces cando apareceu Shigeru Miyamoto e diseñou un xogo no que Popeye, porque conseguiu a licencia de Popeye, tiña que ascender por unhas plataformas e rescatar a Olivia dun mono, un mono moi grande que terminara sendo Donkey Kong. Ainda que daquela era Brutus o do xogo. A metade do desarrollo caeuse a licencia de Popeye e dixeronlle, tens que inventar personaxes novos, porque este personaxe non o podemos usar. Entón foi cando diseñou a un carpinteiro, porque ao principio era carpinteiro, cunha gorra, vestido de vermello, que tiña que salvar a princesa, que daquela ainda non era, e foi así como naceu Mario, como unha casualidade. Hoxe, Nintendo segue sendo unha das principais compañías de videoxogos e combina as súas novas propostas co negocio da nostalgia polo retro, especialmente entre as xeracións que hoxe están entre os 30 e os 40 e pico anos. Eu vivín con moita intensidade a época da NES, dos 8 bits, cando nos anos 80, cando eres un rapaz e as cousas impresionante moito máis. Logo tamén, cando era adolescente, con 15 anos, xoguei a un xogo que se chama Lenda de Zelda Ocarina of Time, que foi o paso de Zelda ás 3D, foi un xogo que tamén me deixou moi abrallado. En marzo, Nintendo volverá a ser noticia pois presenta un novo produto que dará para unha hipotética segunda edición do libro de Uxío Pérez.